Bienvenidas y bienvenidos, buenas tardes. Vamos a comenzar con la sesión de hoy, de una sesión más de Os Luns do Ateneo. En este caso, el título de la conferencia que nos dará Suso Mariño, que tengo aquí a mi derecha, se ve aquí ya en la pantalla, sobre a evolución da linguaxe. He de decir, antes de nada, que esta conferencia se enmarca dentro de las actividades del Ateneo, dentro del marco de las actividades de la sección de Ciencia, Tecnología y Medio Ambiente. Su coordinador, Emilio Valadé, debería o le gustaría estar aquí haciendo la presentación, pero no le ha sido posible venir. Por ese motivo yo le sustituyo y me he brindado voluntaria y gustosamente. Voluntaria y gustosamente. Dicho esto, vamos a dar comienzo ya con la presentación. A mi manera de ver, cuando utilizamos el término lenguaje, podemos estar pensando, en principio, en cosas muy distintas. Así, por ejemplo, a mí se me ocurre que si pensamos, desde un punto de vista general, que el lenguaje es alguna suerte de procedimiento en que un emisor transmite una información a un receptor o a varios receptores, estamos hablando de algo muy general, muy genérico. Podemos pensar en la forma en que se comunican los sordomudos, por ejemplo, la forma en que muchas especies de animales, al parecer, se ha comprobado que se comunican muy efectivamente, los insectos sociales, cetáceos, mamíferos, bien dando información, pues si hay algún peligro o donde hay alimento, etc. O sea que, en un sentido amplio, a mi manera de ver, submarino, ya nos dirá si estoy acertado o no en estas consideraciones, se puede utilizar, como digo, en muchas acepciones. Se puede hablar también de lenguajes formales que se utilizan en matemáticas y en ciencias afines, en matemáticas, por ejemplo, en álgebra computacional, para decirle a una máquina qué trabajo nos tiene que hacer, sobre todo cuando es aplicar unas reglas algebraicas repetitivas en la que una persona, si es un proceso muy largo, se puede equivocar. Una máquina no se va a equivocar. Eso se hace mediante un programa. Y con los ordenadores ocurre igual. Hay montones de programas específicos para cada cosa. Pero la conferencia de hoy no va nada de eso. La conferencia de hoy va de una facultad exclusiva de los seres. A eso se refiere el título. Bien. Entonces, para eso contamos aquí, hemos invitado a Suso Mariño, del que ya muchos de vosotros, muchos de ustedes ya lo conocen, de hecho ya ha estado aquí alguna otra vez. No obstante, pues daré unas notas acerca de su currículum. Es biólogo, doctor en Ciencias Biológicas por la Universidad de Santiago de Compostela y profesor del Departamento de Medicina de la Universidad de La Coruña. Miembro de diversas sociedades científicas, tanto españolas como extranjeras, en particular de la sección de Ciencia, Naturaleza y Sociedad del Consello da Cultura Galega y del Grupo Neurocom de la Universidad de La Coruña. Ha publicado diversos trabajos de investigación en revistas especializadas, ha colaborado con el Instituto Tecnológico de Massachusetts y también decir que su trabajo de investigación en neurobiología se ha centrado en el estudio de los mecanismos sinápticos de distintas vías sensoriales a nivel talámico y pretalámico y en la regulación de los niveles de actividad global del ciclo sueño-vigilia. Leo esto porque es algo muy específico y concreto de su trabajo. Ha desarrollado software especializado de estimulación, registro y análisis electrofisiológico y ha colaborado en el desarrollo de herramientas de análisis estadístico. Pero lo que a nosotros quizá más nos ha interesado aquí es que es un excelente divulgador científico y desarrolla una gran tarea en este sentido y además de las formas más variadas. Publicación de libros, Os dados do Reloxeiro, Ciencia amena para todos, Po de estrellas,
Neurociencia para Julia, organización de cafés teatro científico, actividad divulgativa que lleva la ciencia a los bares, Discurshow, una mezcla de charla y teatro, monólogos del espacio de ciencia y tecnología de la TV Galega, conexións y colaboración en algunos portales como culturagalega.org y naucas.com. También, por si no fuera bastante todo eso, acaba de escribir un libro de viajes y divulgación científica en el que cuenta sus experiencias de un viaje de 11 meses alrededor del mundo. Ha recibido premios importantes. En 2011, el premio especial del jurado del primer certamen de comunicación científica de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología. Y en 2014, el premio Tesla de divulgación. Bien, con estas notas muy rápidas de su currículum científico y su actividad divulgativa, yo termino mi presentación y ya le dejo la palabra a Suso. Gracias, Julio. Muchas gracias. ¿Qué tal? Muchísimas gracias por el convite a vir aquí a todos os membros do Ateneo e por esta presentación que me fai Julio e como decía a persoa que contactou comigo é Emilio Balade, que é un amigo moi bo amigo desde hai tempo, desde cando estudiaba na Facultade de Biología. E moitísimas grazas por vir un luns pola tarde, que é un día moi interesante para facer estas charlas. Me parece ser que é un día moi bo para ir a unha conferencia, porque está isto así moi animado. Mirade, esta imaxe que tedes aí é unha foto, esta e as seguintes son unhas fotos que tomei na illa de Arousa este verano. E o que se ve aí é un grupo de... Estás baixando o volumen un pouco, verdad? Sí. Mellor, así. Ou incluso máis, para que non quede así moi... É un grupo de mariscadoras. Non están mariscando, o que están recollendo argazo que estaba impedindo que se oxigenaran os bivalvos que hai aí abaixo, nunha zona que queda nunha praia, unha zona que queda descoberta cando baixa a marea. É un exemplo extraordinario de unha capacidade salientable que temos os seres humanos, que é a capacidade de elaboración de plans, organización e cooperación. É un exemplo moi bo que agora podemos facelo así dun día para outro, sin moito problema, porque os seres humanos modernos, os Homo sapiens, levamos con nós, dentro do noso cargamento de capacidades cognitivas, unha capacidade extraordinaria para sincronizar as nosas mentes, para comunicar o que está ocorrendo nunha mente a outra mente. E esa capacidade que chamamos linguaxe é o que permite, probablemente, a capacidade máis importante que permite este tipo de cooperación, que ten sido esencial para o desenvolvemento das culturas, da cultura dos seres humanos desde hai cando menos 60.000 anos. Todos vos utilizades a linguaxe sin ningún tipo de esforzo, esencialmente para dúas cousas: para pensar, elaborades os vosos pensamentos sobre a base de palabras, producides unha secuencia gramaticalmente ordenada de palabras que é o que pensades. Esencialmente, aparte pois de reaccións viscerais ou a percepción de cores ou de sons que non teñen unha carga simbólica, pois esencialmente precisades palabras para pensar. Pero despois todos utilizamos a linguaxe para isto que estaba reproducíndose aí, que é para comunicarnos. Neste caso está representándose o que sería a comunicación oral, pero exactamente igual ocurre coa comunicación mediante signos. Mediante signos que utilizan, por exemplo, os sordomudos. É un sistema exactamente igual de capaz e de gramatical, por decirlo así. E cando se pensa un pouco sobre o que estamos a facer, realmente é extraordinario. O que estamos a facer con esta ferramenta é sincronizar as nosas mentes. Ou, visto desde outro punto de vista, é un implante mental. Eu agora mesmo, algo que en principio é persoal e íntimo, como son aos meus pensamentos, estou implantándoos nas vosas mentes. Estou
producindo, agora mesmo este discurso que é unha secuencia gramaticalmente ordenada de palabras que en virtude deste sistema de comunicación está aparecendo nas vosas mentes como que estades a escoitarme. Esa percepción que tedes de que estades a escoitarme, que aparece aí máxicamente, é un implante que estou facendo nas vosas mentes e que vos tamén podes facer na mente de calquera se vos poñedes agora a falar. E isto é o que quería resaltar. Isto que permite esta sincronización que dá lugar a que os seres humanos nos podamos organizar e cooperar e que permite que nos xuntemos en sociedades con un número grande de persoas e que nos coñezamos todas e non nos matemos entre nós, non? E nos podamos organizar. Isto ten sido esencial. Entón, cando se pensa en cales son as capacidades cognitivas que nos fan humanos e nos diferencian do resto dos animais, hai, desde logo esta, que é a que estou resaltando, a linguaxe, e dúas máis que quero destacar. Por eso poño aquí esta tríada de danzarinas, non? Pensei así, pensando tamén así nunha metáfora, todos levamos con nós unha mochila de danzarinas cognitivas que nos fan humanos, e quería describirlas brevemente, estas tres características que todos, esencialmente todos temos. Unha delas é a mente autoconsciente. Somos conscientes de que existimos. Cando vos despertades pola mañá, pasades dun estado no que non existides, cando estades en sono profundo, a un estado no que por un cambio na actividade eléctrica das neuronas volve a aparecer o eu. Vos mirades ao espello e vos recoñecedes. Esta capacidade de identificarse como un ser individual dentro do grupo non é tan común nos animais. Isto compartímoslo con algún outro animal, isto de que temos consciencia da nosa individualidade, da nosa propia consciencia, e de que hai outros seres dentro do noso grupo que son distintos e que tamén teñen a súa mente. Isto chamase teoría da mente, asignarlle mente aos outros seres, mas desde logo que nos seres humanos é absolutamente importante para as outras dúas características, non? que comento agora. Ainda que esta mente autoconsciente, ata onde se sabe polos estudios de psicología e de neurociencia, existen outros animais que se queredes despois o comentamos ao final. A outra característica é o pensamento simbólico. Isto sí que ata onde sabemos é exclusivo dos humanos modernos. Cando digo humanos modernos me refiro aos homo sapiens, porque humanos son tamén o homo habilis, o homo erectus, o homo heidelbergensis, o homo neanderthalensis, etc. Son todos humanos. E para comentar en que consiste isto do pensamento simbólico, vou poñer un exemplo, non? Un exemplo que me vai servir tamén despois para volver sobre ao final. Imaginade a un ancestro noso, a un humano de hai 2 millóns de anos, que vai camiñando pola sabana africana e se atopa con isto. Atópase con isto e entón vai correndo durante media hora para xuntarse co resto da súa banda para decirles que viu isto. Pero claro, cando chega ali xa non está ese animal diante. Entón, como fai? Si non ten lingua, si hai 2 millóns de anos é cando vai empezar a nosa historia. Si non ten unha lingua, como pode facer? Non ten que desenvolver alguma maneira de comunicar algo que non ten diante de sí. Entón pode utilizar moitas estrategias, non? Unha delas é facer xestos, é como das máis evidentes, non? Non sei que xestos faría así, así. Este sería un, non? Isto realmente non é pensamento simbólico, é pensamento icónico, é comunicación icónica, porque hai unha relación directa entre o que se quere transmitir e a maneira de transmitirlo. Está utilizando iconas. Outra opción que tería sería reproducir o son de ese animal. Sería tamén pensamento icónico. Si quente reproducir o son do animal, non sei, neste caso podía facer algo así como isto, a ver se me sale. Como se fai o son do elefante? Bueno, dese animal, acabo de dicir o nome que ainda non debería decir. Mais ou menos, non? Isto sigue a ser pensamento icónico. Outra opción que podía ter o noso ancestro de hai 2 millóns de anos é facer un debuxo, podía coger un pau e facer un debuxo. Un debuxo do... bueno, isto é o que eu chamo pensamento icónico avanzado. É un tipo de pensamento icónico que comprenden únicamente uns cuantos, os demais, a maioría sempre hai que andar dándonos explicacións, non? Pero bueno, podía facer un debuxo e tamén é bastante eficaz e sabemos que moitos dos nosos ancestros recurriron a isto, non sabemos moi ben con que fin, pero sí que facían debuxos dos animais que teñan por aí. Outra opción é que, sin sair do pensamento icónico,
podía coller un pedazo de madeira ou de pedra e facer unha representación de ese animal e amosala, non? Amosar a representación do animal así sin máis. Isto ten a ventaxa de que é reutilizable, transportable e é bastante contundente o efecto, non? Señales así non tens que andar máis facendo sons extraños. Pero todos estos son exemplos de comunicación icónica, mas podía dar, e de feito en algún momento da historia evolutiva dos seres humanos, non do Homo sapiens, dos seres humanos, un paso máis é directamente inventarse un símbolo que non ten por que ter relación directa co que quere representar. Un símbolo que arbitrariamente, poñendo en común dentro da comunidade, todos acordan que sirve para designar o que sexa, non? Este é a representación simbólica máis antiga que se coñece, ten entre 65.000 e 70.000 anos. E precisamente porque é unha representación simbólica non se sabe o que significa. Que habría que preguntarle ali a xente, non? A mellor significa unha manada deses animais, non sabemos, non? Pero, bueno, isto é ese outro tipo de capacidade cognitiva que temos os seres humanos, que é extraordinaria e que non se sabe, ata onde sabemos non existe en ningún outro animal. O pensamento simbólico. E a terceira capacidade cognitiva, a terceira danzarina da mente é a linguaxe, non? En este caso, pois, a linguaxe que é esencialmente simbólica, todo isto, non sempre, pero é esencialmente simbólica. Na linguaxe, o noso ancestro dai 2 millóns de anos, pois o tería aínda máis fácil, unha vez que mentalmente chega a dar este paso tan importante, e aquí directamente se pode inventar unha serie de sons, de fonemas, para asignar a ese animal, ou de xestos, cando é linguaxe de xestos. Podía, por exemplo, inventarse os fonemas elefante, e xa está. No, con estes sons transmite ese animal, sempre que se poñan de acordo co resto do grupo, de que eses sons significan ese animal. Isto ten todo tipo de vantaxes. Pois ti te inventas o sistema, é transportable, porque ti o levas na cabeza, e é facilmente distribuible, por esta capacidade que comentaba hai un momento, de que unha vez que desenvolvemos estos seres humanos, pois como vedes, o distribuímos con unha facilidade extraordinaria de unha mente a outra. Bueno, estas eran as tres capacidades que temos agora os seres humanos, e tiveron que desenvolverse nalgún momento entre hai 2 millóns de anos e 60.000 anos. Non se sabe realmente en que momento, e é do que quería falar, de dar algunhas pistas dese proceso evolutivo que despois, hai 60.000 anos, entre hai 60.000 anos e hai 135.000 anos aproximadamente, os nosos ancestros desbordaron África e seguiron colonizando o resto do planeta. Entón, poño como límite 60.000 anos porque todos os seres humanos no planeta temos linguaxe. Hai unhas 6.000 linguas no planeta Terra. Todos temos capacidade de pensamento simbólico e mente autoconsciente. Así que estes humanos modernos, Homo sapiens, que saíron hai 60.000 anos, xa tiñen que levar este cargamento encima cognitivo que permitiu, como dicía ao comezo, pois establecer as sociedades humanas tan complexas que temos agora e dar ese paso hai uns 12.000 anos de ser cazadores, colectores a gandería e a agricultura, etc. Isto, como digo, ten sido importantísimo para o establecemento das sociedades, a linguaxe, e ademais é unha ferramenta extraordinaria de control social, moi extraordinaria, ademais poderosísima, é moi poderosa e é tan simple a maneira de utilizarla que a veces non nos damos nin conta, non? Mirad, imos facer unha cosa, imos levantar todas as mans e poñelas así, levantad todas as mans e poñelas así, é o único exercicio que vos pido. Mirad, levanta. Imos permanecer 8 segundos en silencio e sin movernos coas mans levantadas, así. Grazas. Vedes, foi moi fácil. Con unhas instruccións que vos din en 3 segundos, porque sois persoas moi educadas, pois fixestes isto. Sin embargo, isto plantexa un problema importante na evolución da linguaxe, e que isto non sirve para nada. O que vamos a facer a través deste sistema de sincronización mental é algo que, desde o punto de vista evolutivo, non vale para nada, é dicir, non nos vai servir para comer. Pero as primeiras palabras tiveron que ter unha carga evolutiva importante, e iso é un problema.
porque a primeirísima palabra, o protopalabra que se utilizou, tivo que servir para algo, ainda que agora facemos un uso intensivo da linguaxe, podemos sincronizarnos todos nós con unhas instruccións que dou en 2 segundos para facer esta cousa. Imaginade agora, por exemplo, a un grupo de chimpancés, non? É que a un deles, máis que un numeroso que isto, un grupo de chimpancés numeroso, que a un deles se lle ocurre, bueno, vou a ver se convenzo a todos estes de que se manteñan quietos, en silencio, coas mans levantadas durante 8 segundos. Mire, broma, non o pode facer. Por moito que lle dé voltas aí a cabeza o chimpancé, porque non ten un sistema de sincronización mental como a linguaxe. Ningún animal o ten. Hai unha diferencia cualitativa importante entre todos os animais que coñecemos no universo, vamos a quedarnos no planeta Terra, e a linguaxe. Decía que estaba relacionado co pensamento simbólico. Realmente hai unha disputa moi interesante entre os lingüistas e os psicólogos evolucionistas entre o pensamento simbólico e a linguaxe respecto a que foi antes. A disputa é realmente un lodazal científico, porque levan máis de 100 anos dándolle voltas ao asunto e os campos están moi polarizados. Algúns científicos, algúns lingüistas, como por exemplo Noam Chomsky, consideran que primeiro se desenvolveu a capacidade de pensamento simbólico para organizar as nosas ideas internas e que despois eso se externalizou e se utilizou para a comunicación. E outros lingüistas, tamén moi importantes, como Derek Bickerton, considera xusto o contrario, que primeiro se desenvolveu un sistema de comunicación utilizando protopalabras ou palabras, e que iso foi o que tirou evolutivamente e tamén culturalmente da capacidade de pensamento simbólico. En calquera caso, pois estos son as ferramentas que agora temos todos os seres humanos e nos movemos por aí con elas desde, como dicía antes, cando menos son 60.000 anos. Pois mirade, hai un problema extraordinario respecto á linguaxe, é que non se ten a máis remota idea de como se desenvolveu evolutivamente. É unha das grandes preguntas da ciencia. As palabras non fosilizan, entón non sabemos como foron as primeiras palabras. Como é que somos a única especie que ten isto, que ten esta capacidade. Como puido ser o escenario que favoreceu o desenvolvemento evolutivo da linguaxe? Pois realmente non se sabe gran cousa, e se eu fose unha persoa equilibrada e prudente, pois remataría agora a charla e quedaría pois así bastante ben con esta introducción sobre o asunto da linguaxe, pero como as ideas que están aí no ar e neste lodazal de discusión lingüística son tan interesantes, o que vou facer agora, isto non o estou facendo eu, o que vou facer agora é contarvos algunhas das hipótesis interesantes ou datos interesantes ou cosas interesantes que están utilizando os paleoantropólogos, os lingüistas, para tratar de ter alguna pista sobre como puido terse desenvolvido evolutivamente a linguaxe. E a nosa historia comeza hai uns 2 millóns de anos, porque de 2 millóns de anos para atrás sí que parece con seguridade que non existía esta capacidade. E o asunto é que hai, redondeando moito, non? Hai uns 2 millóns de anos pasaron un montón de cousas máis ou menos consecutivas que todas son importantes para ter unhas capacidades cognitivas como as que temos agora. E aconteceron non nos Homo sapiens, porque os seres humanos modernos existimos no planeta Terra pois desde hai 150.000, 200.000 anos. Somos esta cousa de aquí tan limpiña. Non sei, bueno, se pon limpiña, claro, porque os fósiles estos están máis emporcallados, pero somos estos de aquí, non? E entón, estes son os nosos parentes máis próximos. Este grupo que se remonta a uns 7 millóns de anos son os homininos. Todos os homininos caracterízanse por andar con postura erguida porque son bípedos. Andan con 2 patas. Todos estes. Entón, hai 2 millóns de anos é cando comezamos a existir os humanos, nosos parientes, a linaxe que conduce a nós, pois andan por aí, non está clara, como son as ligazóns entre eles, pero Homo habilis, Homo erectus, como antes, como Neanderthalensis, etc. E vivían tamén aínda, andaban pola sabana africana, outro xénero que coñecedes, que son os Australopithecus, etc. E aquí pasaron varias cousas. Unha delas é que comeza a existir o noso xénero, e además o xénero se asigna por unhas características determinadas. Eso xa é o resultado de moitas conclusións que teñen sacado os paleoantropólogos. Unha das cousas que pasa desde hai uns 2 millóns de anos, algo máis, ata pois hai uns 500.000 anos, é que se desenvolve
bueno, ata hoxe en día, pero é que estou pensando nesta tecnoloxía en concreto. Comenzaron os ancestros a facer ferramentas de pedra. Ferramentas, ou que as de madeira non fosilizan tamén, non? Ferramentas. É moi interesante a historia da industria aquelense. Estas son, primeiro, facían únicamente lascas, non? Dándolle un golpe a unha pedra, ti extraes unha lasca e iso xa se pode utilizar para cortar, pero despois se desenvolveu que é o que se chama o modo 2, que son as machadas de man. As machadas de man ou bifaces. Estas machadas con forma de lágrima, que ademais son simétricas, non? Estas ferramentas. Esta é unha de cuarcita, unha bifaz, que, como digo, comezou a desenvolverse hai uns 2 e pico millóns de anos, pero bueno, estas que estades vendo aí son desde 1,8 millóns de anos para atrás ata hai uns 700.000 anos. E interesante, e esta é de sílex. Corta como o demo, é unha ferramenta que corta moi ben a carne. O interesante, bueno, hai moitas cosas interesantes aquí, o poño por un detalle, é que comezaron os nosos ancestros a facer ferramentas. Estas atopáronse no mesmo sitio de Etiopía e pertencen a un período de tempo de 1 millón de anos. É dicir, 1 millón de anos vendendo o mesmo modelo, prácticamente, como podes ver. Non hai na historia dos seres humanos ninguna outra tecnoloxía que permanecera durante tanto tempo. Isto é moi rechamante, pensade o vosso modelo de teléfono, que sale o modelo, agora tedes o 6.2 e sacan o 6.3 dentro de 1 millón de anos, non? Iso non ten sentido agora, vai a outro ritmo, pero imaginade 1 millón de anos facendo a mesma ferramenta, non? Sabes que os teus tataravós pois utilizaban exactamente o mesmo modelo de teléfono, non? Aí sí que hai unha ligeira mellora, pero, bueno, esencialmente se utilizaron durante 1 millón de anos. Estas son de 4 meses. Estas fixenase hai 4 meses para aprender a facelas. Estiven rompendo pedras durante un bo tempo e cortándome un pouco para tratar de facelas. Sabedes por que comento isto? Porque este millón de anos coincide con outro momento, outra cousa importante que aconteceu hai 2 millóns de anos, de 2 millóns de anos para aquí, e é que os seres humanos nos volvimos cabezóns, moi cabezóns. A masa encefálica, a capacidade craneal, realmente o encéfalo tampouco fosiliza moi ben. Hai algúns fósiles de encéfalos de algún animal, pero o que se mide é o que cabe dentro, non? A partir dos cráneos, pois mídese cal é a capacidade que pode ter aí un encéfalo, e é extraordinario, como de súpeto pois hai un incremento enorme. Isto está confundido aquí, o neandertalensis é maior que o sapiens, pero bueno, non ten importancia. Quería ver este detalle de que hai 2 millóns de anos e cando pasa isto, non? E estas pedras que estas machadas de man, estas bifaces, ocupan precisamente este período. E isto é importante porque hai que andar con cuidado cando se queren sacar conclusións apresuradas sobre o feito de que ter máis neuronas ou un encéfalo de maior tamaño vai a proveerte automáticamente de capacidades novas ou cognitivas. Cando menos, no que respecta a facer estas ferramentas, non houve moitos cambios. Entón non se sabe realmente a razón de que nos aumentase tanto o encéfalo. Non se sabe como a cousa, se modificaron algunhas das nosas actividades, se iso facilitou evolutivamente o aumento do encéfalo, o número de neuronas e o volume, ou se foi ao revés, houve cambios xenéticos que casualmente onde construíron encéfalos maiores e iso facilitou que se modificaran as nosas capacidades cognitivas. Pero isto aconteceu hai 2 millóns de anos. E isto de que nos volvésemos cabezóns tivo, por suposto, moitas consecuencias. E ten unha consecuencia moi importante que dura ata os nosos días e que está relacionada coa transmisión cultural da linguaxe. E é o que se chama o dilema obstétrico. Non sei se vos sona isto do dilema obstétrico. A algunhas persoas sí, outras non vos soará. E o dilema obstétrico ten que ver co feito de que nos seres humanos o parto é complicado. Isto que estades vendo aquí é a cabeza, bueno, o cráneo dun bebé nacendo cara a vos. Estos son os osos da pelvis femenina. Isto é unha pelvis femenina. E está nacendo así. Sí. Está nacendo así, non? Neste caso, non é un elefante, pero estaría nacendo así. Así. Ben.
Mirade o asunto, nos seres humanos o parto é complicado porque o que se chama o canal do parto formado polos osos da pelvis femenina é angosto. O bebé ten que pasar dando ademais uns xiros específicos para ir salvando os obstáculos cos que se atopa, os distintos obstáculos cos que se atopa. O bebé elefante humano ten que ir facendo aí unha serie de xiros. E isto evolutivamente parece que é unha trapallada, porque podemos pensar por que non se ensancha, por que non se modifica a arquitectura da pelvis femenina. O proceso evolutivo pois ten a posibilidade, se é importante para a supervivencia, de modificar, se se dan as circunstancias, calquera cousa. Non pasa, por exemplo, cos nosos parientes máis próximos, os chimpancés. Un chimpancé bebé nace así sin problemas, hai espacio de agua, non? Pero un chimpancé, un bebé humano, non. Ten que pasar por este espacio tan angosto. Ademais, como digo, bien, e o que digo é que entón se plantexa un dilema. O dilema é, temos un cabezón enorme, os bebés humanos son moi cabezones, e o canal do parto non se pode modificar. Sabedes por que non se pode modificar evolutivamente? Porque a arquitectura da pelvis femenina é importante para o bipedismo e a postura erguida, que tamén é importante evolutivamente. Entón hai dúas forzas evolutivas que están tirando en sentidos opostos. Ti non podes cambiar facilmente isto porque tamén ter estas características de bipedismo e postura erguida son importantes. Pero o bebé ten que nacer. Como se soluciona este dilema? Pois nacendo a medio cocer. É dicir, os bebés humanos nacen antes de que o encéfalo creza demais como para non poder sair, porque vai seguir crecendo 4 veces máis. E entón a solución é que os bebés humanos, como ben sabedes, son plenamente desvalidos, porque teñen o sistema nervioso aínda en pleno desenvolvemento. É algo que nos pasa a nós e que non sabemos se tamén lle acontecía pois a estes parientes máis relacionados con nós, homo erectus, homo habilis, pero desde logo que cos seres humanos é moi claro. Non sei se vistes alguna vez nacer, por exemplo, un poltriño nunha granxa, pero o poltriño aos poucos minutos xa está movéndose por aí. Minutos, O bebé humano xa ainda hai que esperar a que se caiga aquí uns cuantos golpes, pero un poltriño, estos son ao cabo de 15 minutos. Anda así. Entonces isto que sexamos unha especie de gusano desvalido, que non pode facer nada cando nacemos, debido a que nacemos a medio cocer, que en principio é un problema, podía parecer un problema, transformouse nunha extraordinaria vantaxe evolutiva que ten consecuencias culturais, que consiste en que o sistema nervioso dos seres humanos termina por desenvolverse nunha interacción cultural intensa co mundo que o rodea, cos seus pais ou con quen sexan os seus cuidadores. É dicir, as conexións neuronais, por aquí que está pasando, é que aínda, despois de nacer, aquí cando se nace, estas cousas son neuronas, que son células importantes do encéfalo, hai máis, pero son as que nos interesan, siguen aínda crecendo, e siguen aparecendo máis, e están establecendo conexións entre elas, están establecendo ramificacións. Hai unha arborescencia exuberante nos primeiros meses. Entón, isto, que normalmente na maior parte de outros mamíferos, os outros mamíferos, ocorre dentro da nai, nos seres humanos, ocorre interacción cultural directa co mundo que rodea, e é precisamente entre os 6 e os 8 meses de vida, os primeiros 6 e 8 meses de vida, cando se aprenden, cando se captan os fonemas da lingua ou das linguas maternas. Nestes primeiros meses, moito antes de falar. Entón, imaginar a importancia enorme que ten para a captura e a transmisión desta ferramenta que inventamos, unha vez que se inventa, que é a linguaxe. Despois dos 8 primeiros meses de vida, é complicadísimo que se perfile o ouvido para captar fonemas novos. Por eso, unha persoa que se desenvolva en Xapón non é quen de dicir jamón serrano, non? Di jamón selano, e non di rata, di lata, porque non diferencia os sons, os nosos fonemas, o noso R para decir rata e o noso L para decir
para decir que non sale limosna. Exactamente, non? Non é que non o saiba decir, é que non me diferencia porque nestes primeiros 2 meses de vida non estivo enfrontado a esa impronta cultural, non? Ben, pois, isto é unha consecuencia extraordinaria de eso, de que nos volvésemos cabezóns. A cousa tan extraordinaria que unha persoa, un ser humano con entre 3 e 4 anos de vida, cando aquí o que hai é unha arborización extraordinaria e despois hai unha poda. É dicir, as neuronas, cando temos nos primeiros meses e anos de vida, emiten conexións, establecen conexións, emiten prolongacións, establecen conexións e despois prácticamente a metade de todo ese bosque que se montou pódase, de maneira que queda perfilado que sería a esencia da arquitectura da mente dese ser humano. Aí está a poda. E aquí, con 3 anos e medio, un ser humano é quen de falar prácticamente sin erros gramaticais. É unha máquina gramatical. E, claro, como pasa así, hai esta idade oscila, non? Hai persoas que poden ter máis ou menos dificultade ou que tardar máis, pero con 3 anos e medio, como esta rapaza, fala perfectamente ben. Prácticamente non ten erros gramaticais, é unha máquina gramatical. Ti podes dicirle, interaccionar, así como se fose con toda naturalidade. Sin embargo, unha persoa de 3 anos e medio que fala con toda naturalidade e que é unha máquina gramatical, lle das un lápiz e lle dices píntame un elefante, te pinta un mamarracho. Non pinta unha mamarrachada irreconocible. Porque o control dos músculos das extremidades distais non termina de perfilarse ata aproximadamente os 5 anos de idade. Entón, imaginad o importante que termina sendo isto de que existira este dilema evolutivo e de que nos volvésemos cabezóns. Pero vou a volver para hai 2 millóns de anos, para seguir con esta brevísima historia da evolución da linguaxe. Igual terminar moi rápido, é unha charla moi breve, simplemente para lanzar estas ideas agora. Entón, con estas cousas que pasan, non? Utilizamos ferramentas, se nos fai a cabeza moi grande, e todo isto, os paleoantropólogos e os lingüistas buscan escenarios que puidesen tirar evolutivamente da necesidade de usar palabras. Entón hai varias teorías, hai un montón de teorías realmente. Algunas apuntan a que a razón da necesidade das primeiras palabras foi a docencia para ensinar a facer isto, porque coincide no tempo. Pero realmente non é moi convincente, non? Hai outras teorías que indican que a razón foi o reforzamento das ligazóns familiares do grupo máis próximo. Pero hai problemas importantes respecto a esta teoría que se queredes os comento ao final, se hai tempo. Pero hai unha teoría que vou a comentar agora, desenvolvida por un lingüista que se chama Derek Bickerton, que comentei antes, e outros. Importante que é a máis, probablemente a máis desenvolvida e a máis coherente, a que ten como todos os cabos mellor atados polo de agora. E é realmente interesante. E é parte do seguinte: hai 2 millóns de anos, con todos estes cambios que estou comentando, os australopitecos e os humanos, os nosos ancestros, eran uns pringaos, esencialmente. Uns papáns, como pone aí. Cando na sabana africana se ponía a mesa, non? Todos os animais nos sentábamos á mesa para comer. Os humanos nos tocaban os osos. Éramos buscadores, recolectores, carroñeiros. Os humanos non tiñamos acceso a carne, simplemente porque non podíamos. Independientemente de como morrese, por exemplo, esta cebra ou calquer animal, de quen o matase, quen comía antes eran estes. Sempre. Calquer outro gran carnívoro chegaba e comía. Nós non tiñamos nada que facer, ni siquiera hoxe en día, probade. Ni siquiera hoxe en día podemos... Hoxe en día un ser humano camiñando pola sabana africana, se non vai armado, ou se non está dentro dun vehículo, non ten nada que facer, é unha especie de sushi, ¿no? para estes animais. Entón, que pasaba? Que estrategia desenvolveron os nosos ancestros de hai máis de 2 millóns de anos? A estrategia que desenvolveron foi comer o que lle quedaba, ¿no? E entón se especializaron, todos os indicios apuntan a que nos especializamos en comer o miolo dos osos, o tuétano. Entre outras cousas, porque tiñamos ferramentas para romper
para acceder ao oso. E ademais quedan marcas nos osos destas ferramentas aí. E o miolo dos osos é moi nutritivo. Estábamos ali, esperábamos a que comersen os demais e nos comíamos o miolo dos osos, pero claro, o asunto é que comerte un herbívoro destos ten moito valor evolutivo, porque aquí hai moita carne, non? Todo estou dicindo que acontecía hai de 2 millóns de anos para atrás, de hai 2 millóns de anos para atrás. O interesante é que nas marcas que quedan nos osos, as marcas indican que de 2 millóns de anos para aquí cambiou o conto. As marcas que quedan son marcas dos dentes dos carnívoros e marcas das machadas de nada. E pola superposición das marcas pode saberse quen accedía antes á carne, quen chegaba antes ao oso. E o super interesante é que pasamos desta situación hai 2 millóns de anos a outra moi distinta na que os nosos ancestros sí que podían acceder á carne. E realmente non se sabe moi ben cal foi a razón, e aquí é onde entra a linguaxe, porque a idea que se imaginan os lingüistas a partir desta información é que podemos facer isto grazas á colaboración, á cooperación, pero para cooperar temos que poder sincronizar as nosas mentes. Iso é importante. Este dibuixo non estaba feito precisamente para contar isto, e entón, se o fixera eu, hai que poñer máis xente. Entón, a idea é que as primeiras palabras ou protopalabras servirían para solicitar a cooperación dun grupo grande de membros da banda para poder manter afastados os outros depredadores. Pasamos desta situación a esta, cos outros mirando. Antes os que miraban eran os seres humanos. Pero para conseguir eso temos que cooperar, colaborar nun grupo grande, máis grande co que se está vendo aquí. Estas son imaxes que atopei na BBC ou en distintos sitios na rede que estaban feitas para algo moi parecido a isto, pero non exactamente para isto. E aquí hai un detalle importante polo que os lingüistas se fixan precisamente neste escenario, e é o seguinte: estes animais, estes grandes herbívoros, non van morrer diante da banda, andan por aí, hai que atopalos, non? Hai que atopalos, e sábese que os seres humanos, os nosos ancestros desta época, lles interesaban moito os grandes animais. Os humanos, unha vez que saímos de África e fomos distribuíndonos por todo o planeta, fomos arrasando con toda a megafauna. Por alguma razón sempre nos interesaban os grandes animais, probablemente porque tiñan un aporte de enerxía moi grande para un grupo de xente moi grande. Cando chegamos a América do Norte acabamos coa megafauna, cando chegamos a América do Sur acabamos coa megafauna, cando chegamos a Australia tamén acabamos coa megafauna. Entón, parece ser que este tipo de mamíferos, de herbívoros, era un dos obxectivos das bandas, pero había que andar con elas, e o escenario sería o seguinte: como non morren diante de ti, a estrategia era pois de distribuirse pola sabana, e algún ser humano aillado, ou un grupo pequeno deles, daría con un elefante atacado por leóns, ou a piques de morrer de vello, ou raramente matado por seres humanos, pero daría con un bicho destes morto ou a piques de morrer, e teria que ir a avisar ao resto do grupo da banda. E aquí é cando ten que utilizar algo, cando ten que utilizar algún tipo de protopalabra ou de palabra. Esta sería o uso das primeiras palabras. E tería un valor evolutivo directo. Por iso decía que antes, cando fixemos o das mans, nos sincronizamos para facer algo que non vale para nada, pero o problema que hai é que hai que buscar palabras que servicen directamente para algo, xa desde a primeira palabra. E o detalle máis sutil é o que ven agora. Cando un ser humano vai a avisar ao resto do grupo de que viu isto, non ten estudiante. E en lingüística, entón, dáse unha cousa que se chama desprazamento. Ten que comunicar algo con desprazamento. Ten que comunicar algo que non está diante del, que está desplazado no espazo e no tempo. E comunicar algo con desprazamento é comunicar algo en diferido. E isto é a semente do pensamento simbólico. Por iso, este escenario é o que consideran os lingüistas, é o que está como máis desenvolvido como posible opción para o nacemento das primeiras palabras. Aquí hai desprazamento, e non o hai en ningún outro
sistema de comunicación animal. E aquí poño un detalle, hai un detalle moi interesante que é esencial para isto, e xa estou terminando. Ningún sistema... Os animais, por suposto, que se comunican. Eu estou dicindo que a linguaxe é exclusiva dos seres humanos, porque a linguaxe é esta historia tan exclusiva dos seres humanos que precisa de todas estas características que estou dicindo cognitivas. Pero os animais, claro que se comunican. Non sei se hai algún que non se comunica, e as plantas tamén teñen sistemas de comunicación químico. Pero, salvo unha excepción que vos conto agora, ningún sistema de comunicación animal vai máis aló do aquí e o agora. Os sistemas de comunicación animal fan referencia a algo que está pasando no preciso instante, algo que está pasando diante de un. Non hai desplazamento, non hai ninguna posibilidade de desplazamento, pero os humanos, para poder xuntarse para acceder á carne cando te ibas a avisar de que vites este animal, estés que falar de algo que non tes diante de ti, estás obligado a utilizar un sistema de comunicación con desplazamento que tira evolutivamente do pensamento simbólico. Por iso esta é a idea interesante. Esta sería a idea esencial do que quería contar hoxe aquí. Esta teoría dos lingüistas na que as palabras servirían para a cooperación para acceder á carne dos grandes herbívoros e que necesitaban desplazamento. Decía que había un exemplo de animais que utilizan desplazamento. É moi curioso porque non son primates parentes nosos, son algúns himenópteros, pequenos insectos. Algúnas formigas e as abellas utilizan comunicación con desplazamento. E o escenario moi parecido dos seres humanos. Non sei se coñecedes a danza das abellas, pero as abellas son tamén buscadoras recolectoras. E a estrategia moi parecida que estaba contando aquí para os humanos de hai 2 millóns de anos. Salen por aí, distribúense, e cando unha delas atopa flores con néctar, vai a avisar ao resto do grupo de en que dirección e a que distancia están esas flores. E iso faino con unha danza que é un sistema de comunicación con desplazamento porque está contando algo que non ten diante de sí. E non estou dicindo que as abellas teñan pensamento simbólico, pero son o único exemplo, tamén un grupo de formigas que fan algo que non ten que ver con isto, pero tamén ten desplazamento, os únicos exemplos de comunicación con desplazamento. Todos os demais sistemas de comunicación animal carecen de desplazamento. Por iso é interesante esta idea de que este sería o escenario para as primeiras palabras. E non se sabe, claro, como non fosilizan, ninguén sabe como foron as primeiras palabras ou protopalabras. Ao mellor eran iconos avanzados como estos, ou eran xestos, ou unha combinación de xestos e sons. Non sabemos. O que sabemos é que unha vez que os nosos ancestros descubriron esta ferramenta tan extraordinaria para sincronizar as súas mentes, eso xa se mantivo ata hoxe en día. E terminamos producindo secuencias tan complexas como Tu Jane Eutarzan, esta palabra que parece tan estúpida que se pon así, que aparece na película esta, pois é extremadamente complicada, porque Tu Jane Eutarzan implica a existencia de mente autoconsciente, implica a existencia de pensamento simbólico, hai linguaxe, por suposto, e hai o que se chama teoría da mente, que é asumir que a outra mente ou outro ser vivo que tes diante tamén ten mente. E dai chegamos hoxe en día, e como decía, hai 60.000 anos, os nosos ancestros saíron de África pertrechados con estas características. E remato con outro dilema importantísimo que é outro dos campos super interesantísimos de disputa entre os paleoantropólogos, que é unha especie de posta a prova. Todo isto ten que ter valor adaptativo, valor evolutivo. Hai neurocientíficos, filósofos, paleoantropólogos que se atreven incluso a decir que a mente autoconsciente, por exemplo, non sirve para nada desde o punto de vista evolutivo, pero desde logo que sí. Bueno, iso é o que defendo eu. Estas capacidades cognitivas que temos os humanos puxéronse a prova dunha maneira extraordinaria nada máis sair de África. Cando saímos de África, resulta, hai uns 60.000 anos, somos esta cousa vermella que hai por aquí, cando saímos de África e chegamos a Europa, hai uns 45.000 anos, topámonos con outra especie de seres humanos. Aquí estaban vivindo desde hai máis de 200.000 anos os homo neandertalenses, os neandertais. Isto foi un momento extraordinario na historia de toda a vida no planeta Terra, porque resulta que estes levaban aquí máis de 200.000 anos. Nos acabábamos de existir, así como quen di. Chegan os homo sapiens, veñen por aquí, tópanse cos neandertais e os neandertais desaparecen automáticamente. Mira que nervioso me poño con este momento histórico. Automáticamente, en cuestión de
de moi poucos miles de anos desapareceron. E a idea que apuntan os paleoantropólogos é que foron precisamente estas capacidades cognitivas que non tiñen os neandertais, a pesar de algo moi interesante, e que os neandertais, este é un home neandertal, esta é unha muller neandertal, os neandertais tiñan, este neandertal, maior capacidade craneal e eran máis robustos. E tendo maior capacidade craneal e sendo máis robustos, desapareceron do mapa nada máis interaccionar con nós. E a idea é que non posuían esta tríada de danzarinas cognitivas, ou as posuían nun grado distinto. E repito, a mente autoconsciente, o pensamento simbólico e a linguaxe. E desa maneira nos convertimos na única especie de seres humanos que quedou no planeta Terra e chegamos a hoxe en día con esta sociedade tan complexa que temos montada aquí. Moitas gracias.